Tenga palabra el director general de Emergencias e Interior, señor Menor. Bueno, muchas gracias. Ben, contestando o que me plantexa a señora Díaz, di que eu pretendo revestir dunha patina xurídica todo o que digo, efectivamente, é que eu creo que estamos falando dunha resolución xurídica, por iso temos que falar simplemente aí. Non é outra intención. Ben, vale, perfecto, pero se o Parlamento vamos logo a meternos aí. Ben, logo... seguimos outra vez intentando fernos trampas ao solitario, é que a causa de é que é un gravísimo porque son 55 millóns de euros, son 55 millóns de euros, nadie discute o que está publicado. Tamén hai que decir que parece que son 55 millóns de euros que se poden manejar alegremente, do cual prácticamente algo elevadísimo que supera con moito 90% se vai é puramente tasado, é dicir, é salarios e gastos correntes, o sea, que isto non é dicir manejo 55 millóns de euros prácticamente como me peta, non? Non é o caso. Ben, sobre o texto o de que esas insidias que se parece plantearse de que se isto é un proceso que está orientado claramente a unha finalidade, que é darlle unha empresa, só lle faltou dicir que era amiga do PP, porque é o corelario, vamos, é o que lle faltou, non? Pero, ben, pero perfectamente. Entonces, solamente lle faltou eso, dicir que eso, que é un texto a carta, que está dirigido, ben, estamos no de sempre. Collese, insisto, que se fixo mal nesta licitación? Fíxose o que se leva facendo por a Xunta de Galicia, por os consorcios, todo o tempo. Non se leva feito outra cousa. Fíxose o que se leva facendo durante... A ver, un momentinho, por favor, non as interrompí, gustaríame que respetaran o uso da palabra. Fíxose o que se leva feito durante todo o tempo. Insisto, curiosamente, que tampouco lle interesa decilo, a empresa que agora está recorrendo foi a adxudicataria con este modelo de xestión en Pontevedra. E non dixo nada en aquel momento, nin se rasgou nada as vestiduras. Non, o que pasa é que agora non lle interesaría ela por cuestións empresariales ou por as que la sabrá e hai no que facerei. De texto a carta, isto tamén é moi fácil. Se ustedes observan que hai alguna irregularidade no proceso de licitación e de adxudicación, pois está claro que teñen que ir. Igual que se observan que hai alguna irregularidade no proceso de promoción ou no proceso de elaboración de RPT. Pois, hombre, todos vivimos nun Estado de Dereito, sabemos os mecanismos que temos e da aplicación da lei se poden derivar consecuencias de todo tipo, incluídas penales. Evidentemente. E está claro, ahora, eu non me podio estar dicindo que é ir mal de non sei quen, é que se fala de non sei quen. Non, ustedes acudan donde teñen que acudir e acudan cas pruebas que teñen que acudir, que entendo eu que hai. Bueno, volvemos aos mantras de sempre. É que isto suponga o exercicio de autoridade, é que, por o tanto, non se pode privatizar e tal. Ben, estamos... Bueno, ustedes din que eu contesto sempre de unha determinada maneira e ustedes me preguntan sempre da mesma maneira. Eu non lle podo contestar cada vez dunha maneira. O exercicio de autoridade. Ben, a lei de emergencia fixaron a ustedes. Bueno, ben, usted non está, pero... Ben, non... Vale, non obriga, vale. Pero tampouco di, porque senón sería o máis fácil do mundo, tampouco di que a lei de emerxencias di que isto é unha autoridade ou unha xente de autoridade indudablemente non pode ser prestado por personal. Non o di, porque senón é moi fácil tumbar o sistema. Se fora tan fácil, por que chegamos a esta situación? Por que chegamos a esta situación? Se é tan claro e ustedes non plantean tan... Por nada, se vai a un tribunal e se anula todo. Porque simplemente estamos contradicindo unha lei. Ben, do que se favorece a empresa, pois xa dixemos bastante, insisto, teñen o lugar onde corresponde e teñen o que demostrar. Por certo, empresas. En Coruña hai dúas empresas, non hai unha sola empresa, porque aquí parece que está orientado hacia unha. Vale, hai dúas empresas, vale, porque non sei se intencionadamente se dixo que había unha empresa por ali. Insisto, home, saludo positivamente que ustedes xa me acepten por primeira vez de que non estamos falando de modelo de xestión na resolución. Bueno, xa me quitan un peso de encima porque hasta ahora era o enorme problema. Estamos tumban o modelo de xestión do PP, non se tumba ningún modelo de xestión, nin é o modelo de xestión do PP. É o modelo de xestión dos consorcios, nos que están as diputacións e nos que están os concellos. Insisto, algúns gobernados por ustedes. E logo, que se calquera, que neste país é moi fácil crear unha empresa, porque un, como di doña Yolanda, paga Juan Pueblo. Vamos a ver, o risco empresarial pode vir por a vía dos ingresos, con incertidumbre, pero tamén pode vir por a vía dos gastos. E evidentemente, unha empresa pode ter garantizado máis ou menos os seus ingresos conforme estes pliegos, de acordo
con a modalidade como a modalidade contractual, pero o que non ten garantizado e aí ven o risco é os gastos. Hai algunha situación como a vaga de lumes ou como tristemente tan grosso, algunha situación excepcional e aí os costos se disparan e o risco empresarial si existe. Si existe. Por lo tanto, non nos fixemos solamente onde nos interesa e obviemos o último, non? Para rematar xa. Nos efectivamente desde a nosa responsabilidade, e insisto, estamos falando que tamén eu creo que hai que levar o debate aí, porque é que estamos falando dunha competencia municipal e dunha competencia provincial na que a Xunta de Galicia, como lle importan as persoas, participa dunha maneira moi clara aportando diñeiro que ao mellor podía en estricta aplicación da lei transferir esa responsabilidade a outras administracións. De acordo? Pues podía facer, era unha decisión como din política. Podía decir, isto non é a miña función e, por tanto, non teño por que participar nos consorcios. O leva facendo e continúa actuando desa maneira. E continúa actuando porque a Xunta de Galicia sí que lle importan os consorcios. E a Xunta de Galicia sí que traballa cunha folla de ruta perfectamente definida. Interésalle, a Xunta de Galicia interésalle a unificación das condicións da prestación do servicio. E por eso, como lle interesa, constituíu os consorcios, está continuando a constituir os consorcios. E hoxe, pois, para min, é un bo día, se termina o último proceso de constitución do último diles. A Xunta de Galicia sí aposta por os consorcios porque está invertindo... Remato, señor presidente. A Xunta de Galicia sí lle importa e estamos licitando e equipando fortemente estes consorcios. Estamos licitando, estamos sacando a escaleira contra incendios da Limia que levaba anos sin poderse facer. Hoxe mismo se está aprobando os plegos no consorcio, justamente hasta ahora. Son dúas curiosidades. Se licita a equipamento de Carballiño. Se pon en definitiva, onte en Lugo aprobamos a licitación da nodriza de Monforte e aprobamos a licitación da dotación dos parques de Monforte. E o señor Best... Escoite unha cosa, doña Yolanda. Pregolle que deixen rematar o señor. Remato xa. O orden do día fai no señor Besteiro, que non é do Partido Popular. Porque é o presidente, vamos, e non lle contestamos, non. Fai tal. As casualidades non existen. Teña usted claro que a Xunta de Galicia aposta por este sistema e que non ten ningún inconveniente efectivamente en que este sistema se millore, pero sempre dentro das posibilidades que se dá. Desde logo, creo que estamos cumplindo con o noso papel, estamos desde logo aberto a calquera outro tipo de iniciativas e demais, pero ese cuadro que ustedes me plantean de desastre... Moitas gracias, señor director, por favor. Pois non existe. Moitas gracias. Moitas gracias, señor director xeral. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a pregunta do Grupo Parlamentario Popular sobre o estado e o nivel de execución dos plans de racionalización e a validación de entidades do sector público.